Un ano máis, como é habitual no mes de agosto, chega unha nova edición do Festival Noia Jazz. A actividade é organizada pola Concellería de Cultura e baixo a dirección do músico local King García desenvolverase dende mañá xoves ata o sábado. Mañá abrirán o festival dun Rap Trío e Gaby Triana Cuarteto e o venres actuarán Iago Fernández e Jesús Bachiller. O sábado subirán ao escenario Antonio Serrano e o propio King García para realizar unha homenaxe a Toots Thielemans. Ese día tamén terá lugar o espectáculo Freedom. Para nós é unha das fechas máis importantes do ano, despois de acabar o Noia Jazz Fest, o Festival de Arpa, pois ese Festival Internacional de Jazz que se celebrará durante 3 días na Praza da Constitución. Dous grupos ao día, a partir das 9:30 da noite. Se queremos destacar a alguén por riba, pois esa, digamos, plato estrella que sempre facemos, que é o sábado con Antonio Serrano, que é un armonicista dos máis importantes do mundo, que ademais, unha cousa a destacar, que o director artístico aquí é King García, sempre a música se estrea ese día, a música, os arreglos fainos King García, para que o trío del, pois que poida estar o invitado en ese tipo de música ese día, non? O sábado. O sábado pola mañá celebrarase tamén no Teatro Coliseo Noela unha masterclass de improvisación a cargo do propio Antonio Serrano. Sí, o que estamos facendo é movendo esa masterclass nos conservatorios superiores, que alguén que poida estar, non ten ningún tipo de certificado, é verdad, pero que sí que calquer persoa que este tocando en este tipo de música ou un tipo de grupo, de jazz ou de calquer tipo de música que poida disfrutar de unha masterclass de Antonio Serrano, pois eu creo que é un luxo, non?